As pedras da igrexa de Santalla agochan unha parte significativa da historia da parroquia de Esperante, no municipio de Lugo. No lugar da Irexe, a pé do camiño primitivo e nas inmediacións da vía 19, o templo foi construído sobre unha edificación románica inicial da que só quedan algúns vestixios. Cunha soa nave de planta rectangular e cuberta a dúas augas con lousa, a igrexa de Santalla de Esperante está rodeada do cemiterio parroquial. No muro sur destaca un arco de medio punto de granito que enmarca unha porta con lintel e unha pequena ventá rectangular en riba. Na fachada principal elévase a espadana dun só oco rematada en pináculos de bola. A sancristía podémola ver pegada ao muro norte. O verdadeiro interese da igrexa reside no seu interior, en dúas columnas corintias de mármore do século IV que soportan o arco triunfal de dobre aresta. No presbiterio vemos un retablo neoclásico sobre unha mesa de altar de pedra. No centro destaca unha imaxe de Santa Eulalia que data do século XVIII. Segundo uns estudos arqueolóxicos realizados a comezo deste século, tanto a pía de auga bendita como a bautismal están feitas con senllos miliarios romanos.